mar non sempre está en calma, entonces sempre tes que ir un poquillo en tensión, sempre distinto, e o mar pues, a veces dan patadas, a veces da sustos. O barco é pequeno, o barco ten casi 10 metros, pero aí fora é unha camela. Todas as complicacións que se levanta unha airesa de vento é come tomar directamente. O vento e a correntada mima, é un espectáculo. No inverno, cando hai mal tempo, hai veces que salimos ainda con vento un pouco tal, pero bueno, é o que falamos. Hai que ir con precaución é un nivel de vida que tes, o sea, a forma de vida, vivir. Bueno, eu vou coa familia ao mar, é moi bombón, é moi ameno, conocémonos, sabemos de que seamos cada un de nós. Se ela fai unhas cousas, nós temos que facer outras, o traballo que facía o mellor unha casa, hai que compartir entre dous. Cando toca facer de comer, pois toca, ela fai outras cousas, e listo. Tes un fillo a bordo, pois mira, sabes que é distinto onde fora, non? Pero bueno, o que é o traballo, cada un sabe o que ten que facer. Nós damos os miños todo o ano. O miño é unha rede de... pode ser de tanza, pode ser de nylon. É un aparello de 3 paños. Un leva un paño máis chouzo polo medio e pois os mallóns polo lado. Por cada lado é un mallón. No inverno andamos ao lancuado e ao pé de fondo. E no verano andamos a marajotas, a unha lubina, a un sargo. O peixe é moi selectivo, porque parte dun peso. Non ven unha faneca pequena, nin ven nada pequeno. Normalmente peixe de casi de kilo e algo. É moi selectivo co peixe. A malla esta non daño o peixe, non é unha arte como o do arrastre, que está o peixe todo concentrado nun saco, que se esmaga máis. Que venche un peixe como parecido ao palangre, é un peixe moi soltiño, non che apenas marca na malla na cabeza, ben fresquiño de todo. En 5 ou 6 horas temos o produto noso no mercado. Entonces, non hai que compita con iso, a frescura, a calidad e todo. Os produtos de aquí son os maricos que hai no mercado. O que é a centola, o pulpo, a nécora, a ameixa, a navalla... Son os produtos maricos do mundo inteiro para mí. Pensa que xa polos pastos que ten, polas pedras, eu que sei. En algo pero... Isto... Estas illas nosas son moi ricas en todo, Non hai en Europa, está claro. Marchamos ao mar ás 6 da tarde ou ás 5 e arriamos, a veces vamos a Ons a comer algo ou a veces comemos mismo no barco. Fin, ali, que che vou dicir, vamos. Ons ten unha zona, a verdade, que a calidad de peixe que ten aí é moi boa. Ten unha zona moi boa de baixos, e tanto o marisco como o peixe é moi bo. Vamos, estamos ali ao lado, en vez de fondear ali ao lado da casa, vamos á casa e comamos algo ali, non? Se come, non todos os días, tamén hai ali, mira, vamos a dar unha visita. Antes de parar no bar a tomar algo, pois vamos ali. É máis cómodo. E máis botas unha parrafada, comes un cacho de empanada. Desde os 13 anos, xa teño 56, fíjate. Meu avó era mariñeiro, meu pai, e nós, todos, vimos todos. Cada un ten que estar onde lle gusta. A ti te gusta o teu traballo, a mí me gusta o meu. Que está claro que para ser mariñeiro tenche que gustar, se non che gustan todos estás jodido. É sempre unha sorpresa, porque nunca sabes o que vai ouvir. Podes ir con un día que pensas que vai ser un mal día e traer o mellor día da semana. E traballar coa familia tamén é moi gratificante. O máis bonito é estar traballando de cara ao aire, sin estar encerrado. Iso é o máis bonito. É como adictivo. Non sei como explicarte, a ver como te lo explico yo a ti isto. Non sei como decirte. Por que nacen isto? Eu non conozco máis que o mar,
Xa estuve embarcado a altura, estuve en todos lados, pero volves aos orígenes. Desde que papá tuvo barco aquí na ría, pois... quédache iso no corpo. A mí en este barco aquí eu son feliz traballando. É o único sitio que estou contento.